O feito de que estemos hoxe aquí, a directora xeral da Xencia e eu tamén como director xeral de Xuventude e Voluntariado, é co obxectivo pois, de darlle unha especial importancia a este novo programa de voluntariado digital. Un novo programa de voluntariado digital pioneiro que está dando os primeiros pasos, como estades vendo, que está iniciando con este curso de formación en donde neste momento pois, hai máis de 130 voluntarios que mostraron a súa disposición a participar e, dende logo, co obxectivo é tratar de consolidar esta experiencia, de seguir implementando esta experiencia de voluntariado, este novo programa de voluntariado que, ademais, recolle nos obxectivos da Xencia de Modernización Tecnolóxica de Galicia e tamén corresponde, se incorporan tamén os obxectivos dese Plan Galego de Acción Voluntaria 2011-2014, en donde hai que agradecer pois, a labor que fixeron todas as entidades de Acción Voluntaria de Galicia e tamén pois, a propia Lei Galega de Acción Voluntaria o establece como un dos obxectivos prioritarios desenvolver un voluntariado tecnolóxico na nosa comunidade.